Benvidos aos debates de Correo Televisión. Moito falamos da cultura americana, desa cultura que di que todo se pode acadar. Moito se falaba nos 90 do éxito, tiñamos todos que seguir o éxito. Veu unha crise, viñeron outros tempos, e ás veces hai que lidiar co fracaso. O fracaso non quere decir que teña que ser un estado vital, pero ao longo da nosa vida, en diferentes aspectos dela, podemos estar a convivir co fracaso. Como xestionamos o fracaso? Aprendemos do fracaso? Solamente se pode ter un fracaso? Cantos fracasos son os que podemos aturar antes de tirar todo pola borda? Hoxe imos falar de iso, do fracaso. Como alguén dicía, isto de el fracaso ten nome del conxunto de rumba catalana, pero non. Imos a tratar de saber como xestionar o bo, pero tamén como xestionar o malo, que ás veces é moito mellor aprender a xestionar o malo que aprender solamente a disfrutar do bo. Temos a tres coach nesta mesa. Temos a Nelly Rey, benvida. Moitas gracias, Carlos. Teño que ir collendo aire, porque sabedes que respiro un pouco xusto. Teresa Hernández, benvida tamén. Gracias. E Juan Pulido, benvido tamén. Muchas gracias. Dicía ao comezar que durante moitos anos estaba a cultura do éxito, non? Primeiro, todo o discurso americano do pobo yanqui, non? É de si quieres lo consigues, todo o mundo ten oportunidades de acadar o éxito. E despois nos 90 foi unha época moi de Mario Conde, era o que todos os nenos querían ser, non? Esas figuras de éxito. Pero agora hai que acostumarse ao fracaso, non? Ou sempre houbo que acostumarse ao fracaso? Bueno, yo pienso que hubo épocas de muchísimo más fracaso que ahora, que realmente ahora sigue habiendo esta filosofía un poco, quizá no tanto de ten el éxito, pero sí de aspira a más, no te conformes a lo mejor con menos de no sé qué, no sé cuál es ese estándar que se delimita, pero yo pienso que hubo otras épocas donde conseguir un objetivo, un sueño era muchísimo más difícil que ahora. Muchísimo máis. Bueno, e que había tamén máis tolerancia, claro, ao fracaso. Agora, o certo é que hai 20.000 libros de autoaxuda, non? Destos de hágaselo usted mismo e soluciones en la vida en casa, que tamén, en certo xeito, din, veña, podemos ir rapidamente do proceso do fracaso. Sí, é como unha especie como de parche. Sí. É dicir, bueno, pois chega, é dicir, tiveches un error, tiveches un fracaso, tamén a dimensión que un lle dá subxetiva ao que é un error e que despois se convirte a un fracaso depende de un. É dicir, ao mellor eu monto unha empresa, vaime mal e a cerro, a pecho. Podo pensar, bueno, pois fixeno mal, tuven errores, etc. Pero tamén tuven moitos éxitos, non? Vale. Pero que pasa? Que o apego que eu llevo a dar vai no convertir en se realmente eso vai ser unha hecatombe para min e eso o vou a magnificar como se fose un fracaso. E despois está o outro lado, o que a sociedade pensa sobre eso mesmo. Porque pode pensar, vale, tiveches un error, como cantas veces se fracasa, o sea, tivemos errores en empresas, con relaciones personais, etcétera, etcétera. O que pasa que tamén eu despois iría puntualizando, ¿sabes? En diferentes campos, non? Porque sí que case como xestionamos os fracasos en parella, por exemplo, non? Ou que denominamos fracaso? Eso sería... Eu penso que hai un matiz moi importante que é distinguir o que é un fracaso, chamémoslle fracaso, que sexa en aspectos vitais, vital quere decir que che vai a vida nelo, eso é vital, e todo o demais que é secundario. Entón, penso que tampouco é comparable a sensación ou a interpretación de fracaso de algo que é relativamente necesario ou prescindible na vida de algo que é verdadeiramente vital. E despois tamén hai cousas que van a pasar. É dicir, bueno, pois tes unha parella, eso pode sair ben, e tamén en algún momento eso pode romper. Bueno, pois disfruta mentras vaya ben a cousa, que despois, cando vaya mal, aí, pois é cando habrá que sopesar que é o que pasou. Claro, yo lo que creo es que todos somos hijos e hijas del fracaso. De hecho, no estaríamos aquí si no fueran por los fracasos. Porque el fracaso lo que te abre son opciones. O sabes que tienes que ir por ahí, y seguir insistiendo y seguir trabajando eso que has intentado.
o sabes que tienes que ir por otro lado. Entonces yo creo que estamos donde estamos gracias a los fracasos de nuestra vida. Hacía poquito salían en las redes sociales esta persona que se hizo un currículum inverso, es decir, hizo un currículum de los fracasos, de sus grandes fracasos, de qué empresas no lo cogieron, qué proyectos no salieron adelante, y él lo que está demostrando es que tantos éxitos, te valoran tantos éxitos, pero el fracaso implica que te has esforzado, que has trabajado en algo y que has seguido una dirección que probablemente pues, te ha llevado a una decepción o a tener claro o a tener la conciencia, a tomar conciencia de que ese era tu camino y tenías que seguir formándote, preparándote o insistir por ahí o tenías que cambiar. Y yo creo que todos, en el fondo, estamos donde estamos gracias a los fracasos. E que ti estás xuntando dous conceptos que me parecen moi interesantes, non? Que partir do concepto fracaso para traballar o concepto esforzo. Pero ás veces non se dá. Está o concepto fracaso e o concepto lamer feridas, estar traballando a pena e a flaxilación ao redor do concepto fracaso, non? Claro, pero yo no estoy... Claro, es cierto que en lo que está comentando sí que va mucho en el sentido de... Que a mí a túa visión parece moi interesante, Juan. No, que sí, que evidentemente si yo me esfuerzo en algo y quiero intentar algo es probable que fracase. También es probable que tenga éxito. Pero si fracaso, ¿qué hago con ese fracaso? ¿Cómo lo gestiono? ¿Cómo lo manejo? Yo voy más ahí. Y no tanto en la condescendencia, la autocomplacencia, el estar... No pasa nada, o mira, y es que yo lo he intentado todo... que eso es un pouco lo que creo que estamos. É que eu como usted sodes coach, non? Pero a mí hai algo que me... botademe a bronca se non estades de acordo, Algo que me molesta dos últimos tempos especialmente, e xa fixemos un programa no seu día ao redor dese tema, é o positivismo nas redes, non? Todas estas frases motivadoras. Entón, unha que me molesta especialmente algo así como si lo sueñas lo vas a conseguir, non? Bueno, efectivamente, ou o que vas a conseguir, porque o mellor alguén quere ser un actor de renome e o que chega a ser é un actor, sí, pero nunha pequena compañía, ten que compaxinar iso con... Entón, onde está a felicidade, onde está o acadar o soño, onde está a madurez de ver ata onde podes chegar a acadar o soño, pero parece que é un fracaso iso, non? Se non chego a conseguir... De feito, durante moitísimo tempo, e nós o vivenciamos, incluso en formacións, en experiencias que tiñamos por aí, era como unha especie de prohibición da terminoloxía fracaso. Fracaso non existe. Todo sempre é un éxito, pois non, para nada. Eu penso que do que ti estás a falar require dunha revisión das creencias. Moitas veces dámonos conta que a xente temos como incorporada nunha batería de creencias e unha delas é a vida é xusta. E non é verdad. Efectivamente, é que non é verdad. Esa é outra, que cando a xente di é que a vida débeme... Non, para nada. Non che debe nada. No. Eso, eu penso que é moi incisivo na percepción subxectiva que falaba antes Nelly do fracaso. É dicir, como penso que se me esforcei un 50, teño que obter un resultado 50, que se eu puxen tanto, teño que obter tanto outro, además neste tempo determinado, non? Porque non vemos a longo plazo case nunca, pois entón está sendo tremendamente injusto, entón sintóme máis fracasado aún. Bueno, pero é que a vida é eso. É que a vida, ese ingrediente, forma parte da receta da vida. A vida débeme, non, deberaste ti. O mellor debeste ti a ti mesmo, non sei, mudar comportamentos, mudar pensamentos, mudar accións, mudar un poquinho e a realidade entre o que ti desexas, o que falas ti dos soños, non? Que o podes conseguir. Pois efectivamente, ou non, vai depender de canto real é ese soño que ti tes. E aparte pensamos que é un camiño recto, non? E fácil. E o mellor o camiño está cheo de erros, está cheo de fracasos. E podes cambiar polo medio e ir hacia outro lado. Claro. É que digo che máis, é que ás veces a consecución dese obxectivo que ti considerabas un soño é tan importante. Moitísimas veces temos traballado con clientes nosos que precisamente é o fracaso, é dicir, que aquilo que ti pensabas que era o gran obxectivo que che iba a ofrecer a felicidade da túa vida, o conseguilo, descubriches que non iba por aí. E que aí xa podíamos facer agora un pequeno desvío que é a búsqueda da felicidade, non? Este de chegar a un obxectivo para ser felices. Eu serei feliz cando suceda isto, eu serei feliz cando acade isto, eu serei feliz...
Eso lembrame unha película que estuve vendo este fin de semana con a miña filla, Os Trolls, que está agora, Sí. estuvo recentemente de moda, non? É que- Esmetolo, non sei a onde vai ir esta referencia. Pois vas ver a onde. Bueno, a película non a vou contar por se alguén Sí. non a viu, pero vamos, a mensaxe, digamos, é que a felicidade non é algo que este fora de ti e que teñas que obter e encherte con eso que está fora de ti, senón que é algo que é interno, unha disposición interna, e que é bastante máis independente do que pensamos do que nos rodea fora. Non? Penso que un pouco que estás dicindo. Totalmente. Non sempre a consecución dun sono, non sempre o fin, que é a felicidade, é unidireccional cara a eses medios, para esa felicidade, o traballo, a parella, os fillos, o éxito, non sei que. É que eu non sei o que pensaredes vos, pero que a mí a sensación que me dá é que esa xente cando chega a ese punto ou rodea ese punto onde se atopa en teoría a felicidade, non son felices, ou é moi efímera, dura moi pouco. Claro. Dura moi pouquiño e ademais tamén vai un pouco anelado a ese soño, que comentabas ti ao principio, dese soño americano, onde o super traballo, donde cobro, pero unha burrada de pasta, unha familia estupendísima, guapísima, donde non hai pataletas, donde non hai pollos, donde non hai malas caras, etc. Un super cochazo, un xefe, bueno, empático, etc. Eso solamente sucede nas películas. A realidade é outra. Entonces, cando un pon o seu soño ou obxectivo tan surrealista, claro, despois chega o que é a frustración. Claro. E entonces aí é onde é difícil de manexar todas esas emocións que se xuntan cando ti ves que non estás conseguindo o que queres. Claro. Cuando tú ligas la idea de felicidad a la idea de éxito, que no son equiparables. No. La felicidad se puede obtener por muchas, incluso en el fracaso puede haber felicidad. Puedes estar dándote cuenta de algo a través de un fracaso. Y probablemente el fracaso sea el primer paso hacia una vida más feliz. Pero la sociedad, las redes sociales, lo que tú decías, Carlos, nos han hecho ver que la felicidad y el éxito tienen que ir emparejados. Si eres exitoso, eres una persona feliz. Y no es así. Jim Carrey dice una frase que es muy buena, que dice: ojalá todo el mundo fuera rico y famoso, porque se daría cuenta que no es respuesta para nada. Y es cierto. O sea, muchas veces creemos que el ser famoso, el tener éxito en la vida, en los negocios, es algo que nos va a dar automáticamente la felicidad, y después nos damos cuenta. Xa que Tere nombrou Trolls, ti falaches de Jim Carrey, pois vou facer outra referencia, que hai unha serie se va a estrear que conta a tormentosa relación entre Joan Crawford e Bette Davis durante a rodaxe de Que foi de Bibi Jane e, bueno, como continuan as súas carreiras. Pois no último episodio emitido hai un momento en que as dúas se volven a enfrentar e lle pregunta a Bette Davis a Joan Crawford que se sinte o ser a muller máis guapa do mundo, porque ela o foi nun momento. E lle di, pois foi maravilloso, pero non foi suficiente. E lle pregunta a Joan Crawford a Bette Davis, e que se sinte o ser a muller máis talentosa do mundo? E lle di, pois foi maravilloso, pero non foi suficiente. O sea, nunca é suficiente. Si estás vivo, nunca é suficiente. Nunca nada é suficiente. Posiblemente, claro, é que temos que pensar que a vida e a existencia é un proceso continuo que cambia constantemente, e que cando chegas a unha consecución de algo que te fai sentir ben, é case imposible que podas quedar aí eternamente, é sempre a gusto, sempre vas querer superarte, mellorar e crecer, non? Na maioría dos casos. Un pouco a idea de facer hoxe este programa era porque a semana pasada saía unha reportaxe de diferentes empresas, grandes empresas, que tiveran grandes fracasos. Grandes, pois Coca-Cola cun refresco, Kodak cun tipo de película, bueno, grandes empresas que ao final tiveron grandes fracasos. O que pasa que non sempre lembramos os éxitos. Claro, a parte máis de intento, digamos... Eso vende máis tamén. Claro, non sei... Eso vende máis, na industria absolutamente de todo, vende máis o éxito e, sobre todo, para o espectador ou para o que está vendo, é anhelo de consumismo tamén. É dicir, se o éxito é todo isto, pois o vas a comprar, e o vas a obter, e o vas a querer. Ao final, tamén o que pasa é que o de expoñerse cun éxito, cun fracaso, en xeral, é perigoso, porque o éxito moitas veces xera envexa, non? Por parte do resto do espectador, refírome ao resto da poboación, e o fracaso
bueno, é que das peores cousas que lle poden chamar a alguén é fracasado, non? Con ese tono que vai como mordendo unha a unha as letras, non? Sí. O sea, ten que levar unha vida con discreción, non? Moito, bueno. Casi é mellor. Pero en el fondo es educacional. Digo, no nos han enseñado a fracasar. Desde pequeño, no hagas esto... Bueno, é máis, é que supoño que a envexa do éxito ven porque ti te sintes fracasado. Sí, claro. Posiblemente, moi posiblemente, sí. Claro, es probable. En algún caso, non digo que todo... Non, eu penso que na maioría. Claro. Penso que na maioría que... Pero- ti envexas dende o que non tes ou dende o que percibes ti que non tes. Pero que di Juan, porque non nos ensinan a vivir non co fracaso, o mellor non é o que ti sintes que é un fracaso, que é, eu sempre facía moitas bromas nun tempo, non? De, teño 30 anos nese momento en que a xente empeza a casar, non? Os meus colegas xa se casaron, xa teñen casas, fillos, non? Porque realmente, aínda que o meu era unha parodia, era o que a sociedade exixía nese momento para min ou para ti, Sí. non? Tens que ter cumpridos... Eu penso que máis que non ensinarnos o fracaso que nos ensinan é aínda peor. O fracaso é algo negativo, Negativo, é algo claro. malo. Claro. Que é todavía peor que non aprender a abordar o fracaso. Pero insisto, Eu, sen que embargo, esta... Acaba ti. neses pequenos matices que tampouco nunca cumprín, sempre atopei un cuspiño de gusto. De Ah, claro. Pois eu non. Claro, totalmente de acordo. Paso destes escalóns sociais. Pero insisto, que é un fracaso? Ás veces tamén Claro. habría que definir fracaso. Claro. Sí, habría que definilo. Porque para ti e para min, o mellor non ter casado con 30 e pico ou estar hipotecados ou, bueno, facer certas cousas que se agardaba que era o tempo de facelas, Non é un fracaso. Era o traxecto natural, pero para alguén de fora dirían, pero mira, Bueno, Claro, la anomalía yo creo que está en esos casos, o lo que tú estás contando, lo que estáis, es que el que establece el marco de éxito y fracaso es la sociedad, es el entorno, no es uno mismo. Yo puedo tener muy claro qué es para mí un éxito o qué es para mí un fracaso, pero a lo mejor no encaja en lo que se entiende que tiene que ser. Pues lo que decía antes Nelly, la persona exitosa y la persona es la persona que tiene un trabajo de la leche, que cobra mogollón, que tiene un pedazo de coche en el garaje, que tiene una familia maravillosa. Porque eso es lo que vende, es lo que estamos viendo, lo que nos está entrando, el que tiene un armario lleno de ropa, y a lo mejor no van tanto los tiros por ahí, sino eso realmente te llena. El otro día también veía un documental, se llama The Minimalist, los minimalistas. Sí. Son unas personas que un día eran grandes ejecutivos, se dieron cuenta de que eso no les lleva a ningún lado. Entonces decidieron vivir con menos, escribieron un libro, hicieron una... Y recomiendo ese documental porque... pero un libro que como unha guía. Sí, es una guía de lo que ellos hicieron, Ajá. no es un libro de autoayuda, Vale, vale. es un libro de qué les llevó, ¿no? Y hablaban del todo el tema del materialismo, y es cierto que se ha pervertido la palabra materialismo. Materialismo, nosotros entendemos ser materialista en querer tenerlo todo. Y el materialismo no es eso, el materialismo es darle aprecio a las cosas que tienes, no querer tener más. Es que cada cosa tenga Tiene un un valor. sentido y un valor. E eso, perdona Juan, é o que se está perdendo. Claro. E se está perdendo de reconocer e agradecer o que sí temos. Claro. Eso non o vemos nin o valoramos. Pero sempre queremos o que vemos na tele, o que ten a veciña, o que ten o veciño, o que saiu no dominical en Alta Sociedade, etc, etc. Eso sí. Ahora, o que ti tes, eso non. E moitos dos clientes que nos ven precisamente, gran traballo é, oye, mira, a ver, vamos a agradecer. Tamén porque o tempo no que estamos a vivir transcorre. Mira que eu son moi de vivir o presente, de aceptar o que estamos a vivir, pero o certo é que todo transcorre a unha velocidade, todo é moi caduco, falando de agradecer o que temos, non de materialismo. Todo, tes un televisor e ao cabo de 2 anos xa non vale, porque a tecnoloxía xa é outra, os teléfonos móviles o mesmo, a roupa é de consumo absolutamente... E así facemos coas persoas. Claro, Claro. claro. e ao final o que penso que hai, aínda que penso que hai moitísima xente que ese enfoque de acumular, de conseguir, de ter máis posición económica ou social ou exitosa, para algunha xente sí, verdadeiramente é o que lles fai sentir ben, e pareceme moi ben. Tampouco penso que sea un erro per se. Penso que hai moita xente que se encamiña neso que non é realmente o que está a buscar. E tamén penso que como consecuencia deso, hai moitísima xente que o que ten é un vacío interno, é dicir, que a sensación de fracaso que dicíamos antes é unha sensación interna,
búscase encher con cousas materiais ou con cousas externas e que, por tanto, nunca se vai encher. E que hoxe, cando falábamos dese conxunto de rumba catalana que serían El fracaso, pero poderían actuar como outro grupo que eran los frustrados. También. El fracaso y los Y frustrados. los frustrados, porque quizás los frustrados son los que acaban etiquetando ese concepto de fracaso, ¿no? Sí, e despois xa sería un grado máis alá, entonces los amargados. Tamén. Bueno, facemos un concerto e que vai un Es un festival, es un festival. É un festival, xa. Pero bueno, eu penso que tamén hai un componente interno, é certo que hai un contexto, que hai un marco que determina o que o éxito, o fracaso, pero eu teño visto, e penso que ti tamén nos teus clientes, e ti nos teus, que temos visto moitísimas veces xente que sí chega a eses parámetros externos que se propón, que si ten unha boa posición, un bo traballo, unha economía, un que sexa, e que igualmente vense a si mesmos como fracasados. Sí. Que teñen unha percepción interna de fracaso grande. Xa que estamos falando deste tema e non ten nada que ver, hai unha cousa que me chama moito a atención de... Non ten nada que ver e ten que ver, de xente que chega. E o mellor non sodes vos as persoas máis xeitadas para falar disto, quizás tería que traer a Martina, a sexóloga, a Martina González, pero chama moita atención as persoas que chegan a estatus sociais moi altos, non? E que de repente, cando teñen un escándalo sexual, sempre os escándalos sexuais teñen que ver ca humillación, como que necesitan que alguén os baixe dese non? Como é a mente humana? É que eu sempre fago unha broma con isto, cos lores ingleses. Sempre que pillan a un lore inglés nun escándalo, sempre hai prostitutas, corsés polo medio... Sadomasoquismo... Travestismo, tal. Sí, sí. Claro, cando chegamos a estatus moi altos... Eu penso que é un tema de roles. Xente que está casi que encadeada a un rol, a un prototipo, a un comportamento determinado que limita e proíbe outro tipo de comportamentos que moitas veces teñen que ver co disfrute de outras cousas, pero que o precisan igualmente, entón, que simplemente o van a facer subterfuxiamente como poidan e cando poidan, e claro, unha cousa leva a outra, é que unha cousa leva a outra. Eres inglés, isto sempre acaba os lores inglés. Frustración, fracaso, amargura. Banda man, como nos quedamos simplemente no punto fracaso como algo natural que sucede nunha evolución? Eu penso que vai co tempo. Canto máis tempo penses que eres un fracasado, chegas a frustrado. E canto máis tempo pensas que eres un frustrado, chegas a amargura. E canto máis tempo pensas que estás amargado, pois ven a seguinte fase. Todo ten que ver co tempo. E que pasa nese tempo? Pois nese tempo precisamente son os tempos dos duelos. É dicir, chegamos a un momento no cal morreuche alguén, ou efectivamente fracasaches, ou tuveches errores con unha parella, unha empresa, un negocio, botaronte do traballo, etc. Bueno, pues evidentemente, eso vas a estar triste, o cual é normal. Hasta aí estamos todos de acordo, non? Entón, eso ten que pasar a súa fase de dor. E máis ou menos está entre 1 ano, 2 anos, depende evidentemente da intensidade, vale? Entón, estamos tamén nun momento no que, non pasa nada. Levántate, pon a túa mellor sonrisa, tus tacones e veña, pa adiante. Pois non, tens que pasar por eso. Que pasa? Que se ti quedas moi enganchado e adicto a esa sensación de duelo, porque evidentemente te miman, ou en outros momentos non te mimaron tanto como nese, etc. Pois claro, chegas a non superar eso. Entonces, o tema está no equilibrio entre, efectivamente, vas a pasar ese momento de duelo e despois tens que volver a seguir pa diante. A felicidade non a analizamos porque a felicidade... Danos para 3 programas. Claro, eu penso que ten moito de utópico, non? Esa felicidade idealizada, porque a boa felicidade é a que vai como mechada de outros momentos, non para valorar eses pequenos momentos. Pero sí deberíamos saber analizar os fracasos. Totalmente, é que é o único xeito de mellorar, de crecer e de facelo mellor no seguinte que un faga. E isto leva implícito 2 cousas, o que acaba de decir Nelly, a parte emocional do fracaso, que é permitir que as emocións que teñen que vir xunto con un fracaso, como pode ser a ira, como pode ser a tristeza, a desilusión, ou que sexa, fagan o seu traballo, que é
analizar, chegar a unha alternativa, unha conclusión ou repoñerte para volver a camiñar. Iso é imprescindible, permitir a funcionalidade das emocións. E por outra parte, esta parte racional, que é dicir, como foi o proceso, que puiden eu facer mellor ou peor, que parte depende de min e que parte non depende de min, porque hai veces que hai cousas que non dependen de un. Isto é así. Entón, coller o que non depende de ti e pasar ao fracaso e logo a amargura, porque non é unha análise correcta, ignorar o que sí depende de ti, deixar de asumir a túa parte de responsabilidade, que non culpa, senón responsabilidade, tamén se levaría a repetir. Espera, gusta moito iso, puntualicemos, fagamos un pequeno parón aquí. Vamos. Responsabilidade non que non culpa. Claro, claro. No, É que somos moi de a culpa, tendencia sí. Somos moi de culpa. Por mi culpa, por Sí, mi sí, culpa. sí. Es que a culpa tu ven eu por non sei que, es que a culpa de non sei que, e non ten que ver coa culpabilidade, ten que ver coa responsabilidade, é dicir, que podo eu facer de outro xeito, que fixen deste xeito porque me saliu así, porque creen que era a fórmula correcta, polo que sexa, e non dou o resultado que eu esperaba, non? Que dicías ti antes o fracaso, que para min é eso, para min é cando algo non é aquelo que ti te propuxeches e que te aporta algo negativo, porque se non é o que te propós, pero te aporta algo positivo, pois tampouco se considera un fracaso. Claro. Fracaso é cando é diferente do que ti buscabas alcanzar e faiche sentir mal, non esa diferencia. Entón eu penso que é importante non quedarse na culpa, polo que digo, porque iso para min é unha cadea de emocións negativas. Logo da culpa ven a frustración, logo da frustración ven a amargura, logo da amargura a depresión, logo da depresión, e imos así e non salimos O que de pasa é aí. que a culpa é tamén un pouco como tirar balóns fora, Moito, non? moito. Totalmente. Claro, é mi culpa, non? Pero a culpa é algo... Sí. En cambio, que cando falamos de responsabilidade, como di Teresa, Temos que coller... o toro polos cornos. Entonces digo, vale, esta é a miña responsabilidade, polo tanto, que é o que fixen ben e que é o que fixen mal. Mentras que si falo de culpa, ai, como, hola... Claro. É como unha especie de autocompasión. Ai, Ai, son culpable. Claro. Ou ai, a culpa é de non sei que, Sí. eu non poden facer nada. Claro. É un pouco, Sí. sí, non asumir o que nos traballamos tanto, que é acción. Falamos de Que fracaso, falamos de fracaso así como en xeral, pero os grandes fracasos, non? Esos que van marcando toda unha vida de, pero hija mía, a tus 40 e pico e aún sigue soltera, non? Estas cousas que, claro, os fracasos en parella, que eu penso que é algo que non se adapta ao mundo que estamos a vivir hoxe, en que as relacións, na maioría dos casos, son menos duradeiras, e na vida das persoas van pasando diferentes parellas que algunhas renegas delas e que queden no olvido e que a veces as contas como fracasos e outras como experiencias. Claro, se pensamos nunha relación de parella como algo de por vida, sí que todo o que non existe anteriormente é un fracaso. Ou se non, se vas contando as experiencias, non sei ata que punto que non durara máis de X tempo, non sei onde se mide o fracaso. Menos de 6 meses é un fracaso, ano e medio é un éxito. Bueno, claro, eu menos de 6 meses chamaría de aventura. Claro. Pero bueno, Claro, cada un... Si te casaches non é un fracaso, se te casas 3 veces xa sí que é un fracaso. Ai, para min sería un exitazo que non vexas, pero bueno. Ti queres ser como Liz Taylor. Ai, a min encantaríame, vamos. Pero bueno, eu o que penso... A min ti tamén. Eu o que penso que aí sí que vexo moito o que dicía antes Juan do condicionamento social, digamos, é que antes ti obtiñas un traballo aos 15 anos e era de por vida. Claro. É que antes ti aos 15 anos mirabas para un ou mirabas para un e eso xa estabas casado, prácticamente. Eso evolucionou e cambiou moitísimo. E agora, vamos, para moitísimas persoas, para a miña primeira, non solamente non é un símbolo de fracaso, sino que ainda non sei que é máis fracaso. Unha única persona en toda a vida ou que eso no que ti pos expectativa logo non dure, non sei, non teño nin idea. A ver, eu penso que está cambiando eu sempre moito. digo que valoro moito, pareceme como moi chulo a xente que sabe convivir. Ben entendido, a convivencia, unha relación, gustame moito a xente É que é un reto de por vida. de por vida, xusto, un traballo e gustame moito, pero que o que hai ao noso redor hoxe en día é un mapa completamente diferente ao de hai 30 anos, xa non vou moito de máis. 20, O de hai 10 incluso, se me apuras, sí, mudou moi rápido. Entón, Totalmente, claro, a expectativa non pode ser a mesma tampouco. que entendemos por fracaso nunha relación? Como se lle ensina a xente que unha relación non funcione non ten por que ser un fracaso?
Bueno, Pero ou sí, ou é, e non Ou pasa sí, nada. vale. E gracias a eso un aprende para a Claro. seguinte relación o que quere, o que non quere, o que busca, o que non busca, Neste, o que é capaz de claro. tolerar e o que non. Nestes casos eu penso que é necesario darlle valor ao fracaso. Darlle un valor que tende de ruptura, de cambio, de regeneración de cousas, de principio, e non tanto ahora se acabou isto e non sei que xa non teño ninguna opción. Non. O fracaso é eso, vale, por aquí non, aquí sí que igual te marcas direccións. Pero perdón, Eli, que ibas a No, decir no, algo, no, sí. a ver, un poquinho na relación, claro, vai depender de quen deixa a quen. Sí, como vivas, claro. Moito, sí. É dicir, Sí. se a persoa é se son eu a que deixo, pues, para mí non vai ser un fracaso, vai Sí, ser. ti pensas. Sí. Condiciona moito, Sí, sí. condiciona moito. Siénteste moito É dicir, peor cando eh. o que non espera nin busca esa situación es ti. Claro. Moito peor. Sempre penso que pasa peor o que é abandonado Sí, ou deixado, efectivamente, que non querendo esa De situación. todas penso maneiras, que eu tamén, sí, sí, é dicir, se pasa, pero penso tamén que nese caso, ainda que deixes, sí que hai esa sensación de fracaso de... Aí, É unha aí- sensación de vacío, é unha sensación de vacío, de de sentirse defraudado, Das expectativas que Sí, puxeras. pero non o vexo como fracaso. É como se eu inicio un proxecto empresarial e me sae mal, pois ao final sentiré un fracaso. No, Estou depende. equiparando o proxecto laboral co proxecto E de sobre todo parella. vai depender das primeiras. O teu, por exemplo, a primeira parexa que deixas ou a primeira empresa que che sal mal, efectivamente, se va a ser un dramón. Ahora, os seguintes... Xa despois da quinta xa hai callo, non? Exactamente, hai unha pero ese capacidade. callo é o aprendizaxe. Claro, aí Claro. está, poñer En que valor. cando ves vir tanto a outra persoa como ao mellor a uns cuantos inversionistas que che van a contar mil maravillas do proxecto, ti xa sabes de que vai un poquinho a historia, vale. de que vai a copla, entonces xa non... E nos aprendemos desos fracasos. Bueno, uns máis que outros, claro, Sí, eso depende da deberíamos. disposición que ti teñas de aprender ou non. E se tes un coach na túa vida. E se tes un coach que te axude. Aproveitade, porque esas cousas podes arranxalas, non? Que hai esta frase de sempre de as persoas non cambian. Bueno, A ver, mira, que eu non diría podemos- dúas a cousas. ver. As persoas non cambian en absoluto e as persoas cambian constantemente. Aí está. Ajá. Toma Se ya. pode dicir as dúas cousas. Que É dicir, é o máis difícil que se lle pode plantexar a unha persoa que cambie. Pero ao mesmo tempo non deixamos de cambiar constantemente. O mellor ten que ver coa voluntade, coa conciencia dese cambio, ca necesidade. Un non cambia se outro lle ven a pedir un poñer, pero un cambia cando ten que sobrevivir necesariamente. Sobrevivir na alimentación, pero tamén sobrevivir emocionalmente, non? A supervivencia tamén é o Adaptación. interior dunha persoa. E hai algo que quería decir que ten que ver con eso que dicía Nelly de a primeira vez, a segunda e a terceira, que é a plasticidade. As persoas temos esta capacidade, non? Que se chama así plasticidade, que nos nenos é impresionante, e logo de maiores vai se reducindo, pero segue aí, non? Que é como despois de repetirse unha experiencia o noso cerebro é capaz de adaptarse a eso e de moldearse para dar resposta a ese novo cambio. É dicir, que de algún xeito, non é que queramos agora que todo o mundo fracase constantemente, non é eso, non é esa lectura, pero sí que é certo que o hábito, o feito de fracasar unha vez e outra, en esto e no outro, axúdache a leválo cada vez mellor, a sentirte cada vez menos afundido neso, evidentemente, na medida que ti queiras aprender, non? Se ti te negas, non, pero sí que está esa capacidade de repoñerse e canto máis entrenas, por dicirlo de algún xeito, tamén mellor te repousa a seguinte. Volvendo un pouco a perdón, volvendo un pouco ás rupturas, non? Os fracasos nas relacións, chama moito atención, volvemos incluso a ese punto de pena, de culpa, sobre todo de pena, non? De algo tan noso, de lástima, de xente que comeza a ter relacións e o primeiro que fai é facer como listaxe de todos os fracasos anteriores, non? De empezar a contar. Hai a outra... Claro, que en plan de... que significa esta carta de presentación? Conta o bo, non? Non empeces a contar todos os... Para min, o primeiro que significa é que non está superada a fase anterior. É dicir, que hai algo aí pendente desta persoa por resolver en sí mesma. E que como non é resolver, é moi probable que Que se incida repita. no presente, claro. Que se repita, é dicir, que ao final acabe con unha parella similar a esas anteriores. Ou con un proceso Porque similar. todo aquel proceso que non superas,
non sei se é o karma, o universo ou o que sexa, se te volve a presentar. Pero non porque é un tema karmático, sino simplemente porque non estás atento. Por tanto, se pode volver a repetir. É máis, porque posiblemente pos o foco neso Aí, que che levou a claro. fracaso. Entón, Aí, atención. posiblemente o volvas a poñer, e o volvas a poñer, e o volvas a poñer, ata que o mellor algún día aprendes, entón, cambias o foco, deixas de focalizar naquelo que che levou ao fracaso, entón empezas a velo de outro xeito e posiblemente o resultado tamén sexa outro. Pero non é un pouco contradictorio con un mesmo? Cambiar o foco. Non, para nada, Eso é contradictorio cambio. con un mesmo. Non. Eso é cambio, cambiar o foco é o cambio. É dicir, non cambiarlo é obcecarse co mesmo continuamente E así imos enlazando fracaso tras efectivamente, fracaso. e lamendo. Claro. E lamendo feridas. Efectivamente. E repetindo penas. E experiencias. E repetindo esos mismos patróns. E que aparte é algo moi importante tamén que hai que ter en conta, que é o que en todo o debate hoxe en día de temas deste tipo sae que é a zona de confort. Cando ti aprendes un patrón e cando ti tes unha forma de comportarte, por exemplo, en parella, independentemente do éxito ou do fracaso que eso te supoña, supón un campo coñecido. Entón, ti vas ter tendencia a repetir ese campo coñecido, porque é moito máis cómodo, porque é moito máis seguro que intentar unha forma de responder nova e diferente, porque a descoñeces, non a controlas. E supoñamos, por exemplo, unha persoa que ten fracasos por tema de celos, por poñer un exemplo, non? O comportamento que ten aprendido, e por tanto no que se manexa cómodamente, é nese. Non sabe como comportarse máis alá dese aspecto dos celos. E por eso é moi probable, vai poñer o foco nos celos, é moi probable que repita patróns, que obteña, por lo tanto, o mesmo resultado, o cal, a súa vez, lle confirme e lle reforce Esa creencia. ese patrón, creencia. exactamente, ves como eu tiña razón, ves como isto iba a pasar, ves como non me podía fiar, ves como... Efectivamente. Internamente e externamente tamén. E repetimos o patrón unha e outra Pero vez. xa que vos teño tres aquí, para eso estades os coach, non? Exactamente. Efectivamente. Tamén Sí. para eso. Moitas veces, sí, para axudar a xente a salir de patróns, a salir de forma de zonas de confort e a buscar alternativas. O comportamento que xa teñen unha maximísima, no coaching é si deste xeito obtés este resultado e non é o que estás buscando, cambia o xeito. Imos probar se deste outro xeito, non sei cal é ese outro xeito, calquera menos este, que xa probamos. Entón esta é unha máxima moi nosa. E volvendo o mellor nese proceso de ir probando xeitos, algún non funciona. Por suposto. Eso non quere dicir que sexan fracasos. Por suposto. E moitas veces non é que non funcione tan... Juan pon aí unha... No, sí. E que o mellor temos que deixar de perderlle medo á palabra fracaso. Sí, Claro, eu penso que como antes decía que está pervertida a palabra materialismo, pues tamén o tema fracaso, eu penso que tamén parece que fracaso, que é como unha losa que levamos, pues, non? Dos fracasos ou pues tamén dos erros tamén se aprende, tamén sabemos adiante, pues si isto non funciona, claro, si non funciona, pues claro, se pode considerar un fracaso. E que tamén... Pero a intención, a diferencia está en que se eu fracaso nesto, e intento facer de outra maneira, estou superando ese fracaso, estou indo por outra dirección. E estaba a pensar que a vos como profesionais, non, neste proceso de ir probando, non, se así non funciona, vamos ir probando, tampouco se vos permite ter fracasos. Tedes que estar sempre cun acerto do 100%. A nós, é tremendo. Claro. Pero incluso xa non no ámbito profesional, é que no ámbito personal. É que eu como persoa, como muller ou como nai ou como que sexa, non podo ter a máis mínima visión do mundo que non sexa ese buen rollismo que eu non comparto en absoluto. Porque enseguida a xente che di, pero ti non és coach. Xa, o que pasa é que se nós Que non non- tuveramos tamén esos errores, non poderíamos Non aprenderíamos. aprender e, polo tanto, mellorar. É dicir, nós, nese caso, nós os tres, é que nos formamos continuamente. É dicir, para nós, cando o pasamos mal e cando choramos e cando temos esos fracasos, esos errores, ademais de pasar ese duelo, nos facemos coaching e nos facemos moitísimas formacións a nivel de psicoloxía, etc. e emocións e tal, precisamente para poder estar a un nivel que cando veñen os clientes estén seguros. Iso para min é fundamental. E iso para min é o que se chama profesionalidade. Que neste sector, por desgracia, falta. Non hai tanto rigor. Pero bueno, isto xa para outro debate.
Logo tamén hai, creo que unha cousa importante Por que... que? No. Xa que abrimos ese melón, xa que abrimos ese... Non, porque non imos deixalo así, porque a xente No, vai pero é entender, verdade, é porque dicir, certo, a ver, é hai que- moito cachondeo co tema do coaching, Claro. co tema dos coach, é dicir, calquera pode ler un libro, Chamarse coach. tal, e poñer o carteliño na porta. Sabes, cando levamos aquí, o que máis ou que menos, xa 10 anos formados en coaching e seguimos, non só en coaching, sino en programación neurolingüística, en eneagrama, en constelaciones, en coaching sistémico, en biodescodificación, etc., en 1000 historias. Precisamente para poder non só traballar coa mente, co racional, de os obxectivos, o éxito, etc., porque aí está todo, sino tamén co corpo, para que non haxa incongruencias. E despois cas emocións. E nos las traballamos nos mesmos, nos formamos, nos autoformamos e nos facemos procesos de coaching e de todo un pouco. E tamén choramos, sí. Pero hai moito esforzo. Quería que o dixeras. No, sí, é que Sí, efectivamente, claro, hai moito no, esforzo. é que decides vos, ás veces hai moito cachondeo con este tema e pagades xente que se leva formando anos nunha disciplina que te pode gustar máis ou menos a cada un, porque cada un é libre, igual que hai xente que lle gustan os psicólogos e que hai xente que lle gustan os psiquiatras, cada un é moi libre de facer a elección que queira, ou xente que lle gustan os entrenadores persoais, ou ir a un xinasio, o sea, cada un que fa o que queira. Pero sí, o que é certo é que no voso mundo sí que hai moito, xa non digo intrusismo, sino xente que vende un tipo de coñecemento que non ten. Efectivamente. Bueno, eu digo sempre dúas cousas. Primeiro, está de moda. E como está de moda, pois bueno, é lóxico e pasa en todas as materias. Penso que está empezando a baixar a moda. Perfecto. Co cal é maravilloso Sí, porque exacto. vai quedar o que Pozo, realmente... Exactamente. E logo hai un matiz, bueno, evidentemente cada un é responsable do que consume. Eu son responsable cando compro un peixe, de que ese peixe este fresco e de saber como elexir un peixe fresco. Pois isto é exactamente o mesmo. Estou comparándonos aquí cos peixes, que vos parece? Pero bueno, eu digo sempre, non? Para acertar cunha boa formación de coaching ou cun bo profesional de coaching, o que hai que buscar é alguén que faga procesos de coaching, non quen fale de coaching, non quen escriba de coaching, senón quen teña clientes que fixeron un proceso de coaching e que poden dar fe do antes e do despois. Esa é a clave. Se ti estás buscando un coach, tens que ver unha persoa que faga estes mecanismos, non que de clase, non que escriba cousas, non que fale moitísimo, senón que realmente poida dar fe con clientes, empresas ou persoas, ou a especialidade que sexa, que poden eso, dar fe dun cambio, que é o que nos facemos. O coach é o que traballa os cambios. Xa que falas de cambio, volvendo un pouco ao tema, deberíamos de xestionar o fracaso como puntos de inflexión na nosa vida, non? Como puntos de camiño, o sea, se nós imos así, chega o fracaso, pois o mellor temos que movernos cara a este lado ou cara a este e seguir camiñando ata que apareza o novo... Porque imos ter fracasos todos, é imposible non ter... Eso, o decía ao principio, todos somos fillos e fillas do fracaso. Claro. Dun fracaso amoroso, dun fracaso laboral, dun fracaso a moitos niveles. Estamos aquí... Bueno, o de todos somos fillos e fillas dun fracaso amoroso parecía o principio dunha telenovela, Tal, Sí. Estamos inspirados, Juan está telenovelas, hoxe, grupos... Juan sí, está sí. hoxe. Pero é certo, é certo. Entón, sí que son como pequeños fitos na nosa ruta da vida. Bueno, o exemplo que poñía antes da persoa que fixo o currículum marcando os fracasos, eso, marcou onde está agora e gracias a todos os fracasos está agora onde está. Claro. A historia está chea, ademais, de exemplos desto, ¿no? En empresas, en artistas, de como todos eles, ainda tendo ese hito de éxito, tiveron antes ou despois grandísimos e sonoros fracasos. Efectivamente. Está chea a historia de exemplos. Eu teño unha metáfora que me gusta moitísimo, deso que ti acabas de decir, ¿no? Que é plantexarse a vida, os éxitos e os fracasos como un GPS. Entón ti, no GPS, estás nunha ubicación, marcas unha ruta que é outra ubicación diferente e o GPS marcache un camiño. E todos os que algunha vez usamos un GPS, en algún momento salímonos desa ruta supostamente marcada que supostamente nos levaba a ese éxito. Entón o GPS que fai? E ti, por tanto, que faz? Redirixir a ruta, buscar a alternativa que che poda levar aí ou incluso modificar o punto de chegada. É dicir, bueno, pois isto non me caulle a sinal, non é o que buscaba, equivoqueime, ou cambio vou este que é máis sinxelo ou que me gusta máis. Entón, redirixir a ruta é esa metáfora
para comprender como afrontar o éxito do fracaso. Poñámonos un GPS, esteamos dispostos a transitar e a camiñar e que ás veces teñamos que mudar o camiño. Nelly Rey, Teresa Hernández, Juan Pulido, volveredes, Por suposto. Para falar de moitas máis cousas. As que ti queiras. Un placer. Gracias, Igual. igualmente, Gracias, Carlos. Carlos. Un placer Carlos. que nos deixen ver que o fracaso é algo que forma parte das nosas vidas e que o que temos é que aprender a convivir e a aprender de cada un dos nosos fracasos. Nos marchamos, estos foron os debates de Correo Televisión. Continúan ca programación da nosa canle e sexan moi felices.